eu chamome José María Mayer, son socio do Obradoiro Maisil, situado na Estrada. Basicamente, dedicámonos a fabricar e deseñar xollería tanto en prata como en ouro. Tamén facemos trofeos, regalos de empresa, un pouco todo o que teña que ver ca xollería. Maisil creo que xa levamos uns 20 anos. Naceu pola unión de dous artesáns que tiñan unha visión común sobre a xollería. Unha peza de xollería, un diseño, pode partir de unha idea, algo que viches na calle ou unha folla ou calquer cousa, e a partir de aí se diseña pois as distintas posibilidades que ten esa peza. Unha vez que máis ou menos tes distintos bocetos, escolles a mellor opción e a partir de aí diseñas o que é toda a gama da colección, tanto anéis como pendentes, etc. Despois de ese deseño, nos apoyamos na parte informática, é dicir, diseñamos por ordenador e podemos ver a peza en 3D, sobre todo para problemas de fabricación, etc. Tamén saber os custos e saber un pouco como quedaría a peza. E a partir de aí, pois, fabricámola tanto xa sexa a man ou ben apoiándonos en novas tecnoloxías como impresoras 3D ou CNC. E a partir de aí, pois, fabricamos todo o que ten que ver tamén alrededor da colección, como é a imaxen corporativa da colección, ou a caixa, etc. O que máis me gusta do meu oficio é, sobre todo, deseñar un encargo, que alguén te encargue unha peza, moi ben teña 4 ideas e a partir desa idea desarrollar unha colección ou un trofeo, etc. E traballar sobre todo con distintos materiales que non teñan que ver ca xollería, como pode ser resinas, madeira, outros materiales. Eu creo que estar dentro da artesanía de Galicia é importante, sobre todo porque, aparte das axudas, etc., é como un apoio a túa propia marca, e te axuda tamén a que a túa marca que teña unha garantía. Que, decir, non todo o mundo pode estar dentro da artesanía de Galicia, e creo que é bo, sobre todo para eso, para traballar, para facer feiras ou para a imaxen corporativa outra vez, para moitas razóns.